lienzo ven tocándome faras, a tarde va a relucir, ven a no y picando mi caras, de otra vez voy a dormir. Isabel Cerdudo llegó a Galicia desde Bretaña y actualmente profesora en la Escuela de Idiomas de Santiago. Fala un perfecto galego. De feito, a primera vez que pisó a nosa terra fue para hacer un curso y a chegarse o idioma. Gustoulle tanto que quedó aquí y quedó para hablar esta nueva y para ella enriquecedora lengua. O galego é para min a miña lingua diaria, porque eu vivo todos os días en galego, máis en francés, porque na casa falamos francés e galego, e máis na miña escola. Así que é a miña lingua, é a lingua que uso a diario. Eu uso o galego xa que na miña escola, eu traballo na Escola Oficial de Idiomas de Santiago, e a lingua habitual de traballo é o galego, salvo nas clases cando utilizamos a lingua vehicular, que é o francés, evidentemente. E, ademais de dar clases de francés, coordino as actividades do equipo de dinamización da lingua galega, co cal, pois, tamén organizamos actividades culturais ou de dinamización da lingua na escola. Desexo que o galego siga vivo, que se vaya transmitindo de pais nais a fillos e fillas. No meu caso, pois, a miña filla naceu aquí e fala galego e é a nosa lingua, a parte das outras linguas que falamos. Pero desexo que a lingua siga e se transmita de forma natural, porque as cifras que temos de momento pois, indican que hai unha perda de falante na xente máis moza, non? Entón, tamén para Nadal, aproveitar para regalar, mercar cultura galega,